As dúas hermanas, que están alá arriba en cocheras, frente a cocheras. As pedras carneiras, que eran aquí onde a Cirulosa, para a banda de dentro, onde era o mar chiquito. Ainda temos ido ali aos caramuchos e as ameixas e todo. A Pedra Foxán, que é aí de frente. As culleras eu sei todo, a playa, había areos, había rías, ahora non hai nada. Ahora está todo reformado. Ou diz que está. Xa cando eu iba xa estaba tamén. O areón do Pau que era ese. O areón que había, o areón, era o único areón que había. E despois pasabas aquela rita, para as culleras había unha riña ou dúas, tamén as pasabas, que agora sei que só hai a dalá, a renta as culleras. Desde que eu non vou porque xa hai moitos anos. E había, bueno, na Pedra Foxán había as pedras carneiras, había as dúas hermanas, había todo. Eu sei tudo, e boa dixoche onde estaban, e máis dixoche, agora non te podo dicir, porque aquí dentro está todo, é onde está a madeira, é onde está todo, e eran as pedras carneiras. A Pedra Foxán ainda existe, as dúas hermanas tamén existe o sitio, se existen as pedras ou non, non sei. Por qué? Que temos pañado ben vos ameixas e ben vos caramuxos, que había desa como a xunca, e coa man apartábamos os xuncos e estaban os caramuxos. E íamos ao birbiriche que ia debaixo mirmo do cementerio, aos birbirichos, que había unhas riñas ainda para acabar, e mas ainda collían ameixas, era a terra moi negra, moi dura, pero ainda se collían ameixas. Pois xa había que atravesar para lá, que xa atravesabas para Pedra Foxán, de aquí para Pedra Foxán, para outro mar. Desde que se dividiu, a avenida, xa non quedou máis que a playa de lá, esta xa non valeu para nada, esta xa nada. Íamos ás ameixas aos boquetes, que entraban, deixaron uns puentes, e ainda íamos que viña cuncha de ostra, cuncha de ameixa, cuncha de birbiricho, cuncha de... non se facían os boquetes. Había así uns facían uns areos, e ainda temos pañada ameixas, pero entrábamos coa agua por aquí. Xa estaban a facer a cirulosa, coa cirulosa. E temos ido co inverno a darnos as areas nas pernas hasta collíamos veladores para comer. E foi a playa dos pobres, de matar a fama os pobres, e viñan de San Martiño, e viñan de canto sitio había aquí a playa. Como a ameixa nosa babosa, como a ameixa fina, que era a nosa, porque non había ameixa como a de playa de Placeres. Pero agora xa sabes que con tanta cousa será a máis ruín. Eu non te vou dicir nin que sí, nin que non. E os mariñas, as chalanas, os mariscos, canto non teñen gana. Placeres está feito á conta da Ribeira, todo canto hai en Placeres. E moito máis podían ter algúns se non derrotaran. Que moitos non teñen onde caírse muertos, pero foi porque viviron a vida e disfrutaron. Eu ganei moitos máis cartos con meu home, a traballar el de albañil e eu na Ribeira, pero eu iba a Ribeira, iba ao jornal, iba todo, pero bueno. Pero non tiñas un peso aí para sair, xa viñas con cartos para darlle de comer aos fillos. Entendes? E eu luchei sempre pola playa, sempre, traballei como unha negra na playa.